Se o Partido Socialista consegue a alcaldía de Pontevedra o 28 de maio, os coches volverán á avenida Raíña Vitoria, pero cun único carril e coa circulación limitada aos residentes e servizos. Con limitación, insisto, de motivos para poder pasar pola rúa, con calmado de tráfico absoluto, porque estamos falando dunha plataforma única na que se aplicaría, como xa ocorre en outras zonas da cidade, a convivencia de tráficos con preferencia peonil e, por tanto, tamén con iso evitamos o que estamos de acordo en evitar todos que pasen por aquí os tráficos de pasada entre a estrada de Vigo e a estrada de Sanxenxo. Non? O candidato Iván Puentes presentou hoxe o seu proxecto para esta rúa para que aposta pola plataforma única e por convertela nunha gran praza pública que acollería programación cultural e de lecer. Darlle a esta rúa da cidade a vida e a actividade que non ten e que non tiña tampouco no pasado. Non? Nesa gran plaza que xeneraremos e que esperemos que se convirta nun lugar, nun recinto de espectáculos, de zonas de lecer, de actividades de ocio para toda a cidade. A proposta socialista pasa tamén por abrir Raíña Vitoria ao Parque das Palmeiras, eliminando a barreira que existe na actualidade, retirando o valado metálico que temos e construindo unha grada que conecte ao longo de toda a rúa Raíña Vitoria, que conecte ese Parque das Palmeiras con esta rúa. Tamén na zona na que non hai grada aproveitaríamos para facer unha gran rampla que permitiría ese acceso a persoas con mobilidade reducida a este espacio. O proxecto de Puentes aposta polo reverdecemento deste espazo, ademais de manter as árbores que actualmente están na beira rúa máis próxima ao Parque das Palmeiras. Os socialistas plantarían céspede e novas árbores na faixa que dá o Instituto Sánchez Cantón.